As Rías Baixas superan a proba da Ponte de San Xosé coa vista posta xa na Semana Santa. En Sanxenxo, a localidade turística por excelencia, non se rexistraron apenas incidencias, non se interceptou a ningún visitante de fora de Galicia e só se tramitaron 11 denuncias por non levar a máscara. Noutros puntos, como na cidade de Pontevedra, a policía local tramitou durante a ponte 35 propostas de sanción e en Poio 14. En Vilagarcía, pola súa banda, impuxéronse 23 denuncias. Que tal, saúdos? No caso de Vilagarcía salienta que máis da metade están relacionadas coa hostalaría, sobre todo por non sinalizar todas as mesas e cadeiras que non se poden usar para reducir a capacidade dos locais. Dentro dun intre ampliamos agora titulares. O presidente de Ence xa é persoa non grata en Pontevedra. A moción aprobada en pleno condena tamén a violencia de Ence polo escrache contra o goberno local do pasado día 11. A frota artesanal non sairá a faenar este venres con paros en todos os portos, queixase polo novo regulamento europeo de control ás embarcacións. Portos de Galicia está disposto a renovar o convenio para a cesión do uso do varadoiro de Portonovo para que se empregue como parking no verán. A medida xa se implantou o ano pasado. Os estudantes de Vilanova convértense en vikingos por un día. Desprazáronse ao porto para gozar do famoso dracar catoirense que estes días está varado na localidade. O Noia Portus Apóstoles xogará a fase de ascenso á primeira división. O último triunfo en Ejido permitiralle xogar por unha praza na máxima categoría a nivel nacional. Imos, antes de nada, cos últimos datos sobre o número de casos activos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. A xerencia informou hoxe de 208 casos, son 8 máis ca onte. Tamén medra lixeiramente o número de persoas hospitalizadas con 18, 13 en planta e 5 na UCI do Montecelo. Estas cifras supoñen un lixeiro incremento das que se rexistraban ao inicio da Ponte de San Xosé, cando había 204 casos activos e 17 hospitalizados. Dende o inicio do plan de contingencia pola pandemia, curaron máis de 12.200 doentes, en concreto 12.282, son 4 máis ca onte. Pola contra, faleceron 161 persoas nesta área sanitaria, na de Pontevedra e o Salnés. Por concellos, na capital da provincia permanecen activos 49 casos, os mesmos ca onte. En Sanxenxo hai 34, 3 máis ca onte. En Poio, 19, un menos. Cambados baixa 1 e queda con 10. O Grove volve registrar casos, acadando os 5, e en Vilanova mantéñense con 3. Da outra banda, continúa o descenso paulatino do número de casos activos na área de Santiago e o Barbanza. Hoxe a cifra sitúase nos 271, son 8 menos dende a fin de semana. Baixa tamén a presión hospitalaria. Hoxe o número de pacientes ingresados é de 19 e na unidade de críticos 5. Por concellos, a situación segue a ser positiva. Ningún dos concellos desta área sanitaria supera a franxa de 1 a 9 casos nos últimos 15 días. Sitúanse nela Porto do Son, Boiro e Rianxo. En Muros, Outes, Ribeira e Noia, sen casos diagnosticados na última semana, e na Pobra e Lousame mellora incluso esta situación, melloran estes datos, xa que non se rexistran casos nos últimos 15 días. E o conselleiro de Sanidade agradece ao Colexio Oficial de Farmacéuticos de Pontevedra a súa implicación no proceso de cribado poboacional que se desenvolveu en toda a provincia. Un cribado especialmente intenso no concello de Cambados, onde se desplazou esta mañá Julio García Comesaña para visitar os farmacéuticos que participaron na iniciativa. Nesta localidade, Sanidade ensaiou un cribado intensivo no que se chamou a participar a máis de 5.000 cidadáns de entre 40 e 64 anos. Nunha semana, do 8 ao 15 de febreiro, unhas 3.400 persoas foron cribadas, o que supón unha participación de máis do 60%. As 4 farmacias de Cambados que participaron nese cribado procesaron cada día máis de 400 probas, un labor que realizaron, ao igual que o resto das farmacias da provincia de Pontevedra, dun xeito totalmente gratuito. Segundo indicou o conselleiro, a Xunta ten intención de estender este tipo de cribados complementarios a outros puntos do país. De feito, xa se estendeu á provincia da Coruña. Bueno, pois esta visita do conselleiro a Cambados creou certo malestar no goberno local polo que consideran unha falta de respecto institucional. A alcaldesa amosouse moi crítica coa Xunta por non avisar o concello desa visita. Lamentan que a consellería leve meses rexeitando as súas reunións para tratar temas, segundo din, fundamentais para a localidade. Pensábamos que ao mellor que con este conselleiro pois poderíamos ter un pouco máis de comunicación, pero vemos que non. Pero bueno, tampouco nos asombra
o certo é que esta é a forma que tende a actuar sempre o Partido Popular. O Partido Popular pensa que a Xunta e o seu grupo político é exactamente o mesmo, non se dá conta que a Xunta é unha administración que ten que gobernar para todos os veciños e veciñas, non solamente para os veciños e veciñas do Partido Popular. O normal sería que avisase ao equipo de goberno do Concello de Cambados ou neste caso a propia alcaldesa, cousa que non fixo. Sanxenxo supera con boa nota a Ponte de San Xosé. A localidade non rexistrou apenas incidencias nin tampouco a chegada de persoas de fora de Galicia. Durante a longa fin de semana tan só se tramitaron 11 denuncias por non levar a máscara, malia a gran cantidade de visitantes que se achegaron ata a localidade. O Concello de Sanxenxo supera con boa nota a Ponte de San Xosé. O tempo acompañou e foron moitos os que se achegaron ata a localidade para gozar duns días de descanso. Iso sí, só persoas chegadas de outros puntos de Galicia porque de fora, seguro o alcalde, non se interceptou nin o primeiro. Non houve ninguna incidencia de xente de fora que víramos, pero sí xente de Galicia, polo tanto, houve moitísima xente porque o tempo tamén acompañou. Ademais, os que elixiron a vila para pasar a ponte amosaron un comportamento moi cívico. Dende o venres apenas se tramitaron sancións relacionadas coa COVID. Hubo 11 sancións por mascarilla, polo tanto, coa cantidad de xente que hubo non me parece unha cifra excesiva, pero sí estuvo traballando moi duro todos os corpos, tanto a Policía Autonómica como a Garda Civil como a Policía Local, pero 11 denuncias por mascarilla non me parece exagerado. Tamén estivo a altura o sector hostaleiro sanxenxino, tamén os seus clientes, aínda que, entende o alcalde, non tanto. Onte á tarde e o sábado pola mañán tuve unha oportunidade de comprobar que nós, os que vamos a estar outra vez, abusamos un pouco demasiado dos temas e as persoas que están traballando, os camareros e os donos dos locales, pois están cansados de chamar a atención moitas veces para que se cumplan as normas. Entón eu digo que é un tema máis a nivel individual que é un nivel dos propios locales, non? Esta Ponte de San Xosé serviu en Sanxenxo, localidade turística por excelencia, como proba do que pode pasar na Semana Santa. O rexedor confía en que para daquela tamén gaño civismo. Nos confiamos plenamente que Semana Santa, ojalá, oye, todo isto da pandemia, primeiro mandan as autoridades sanitarias, nós vamos a ser sempre moi respetuosos e escrupulosos con todas as medidas que nos manden e que nos indiquen que temos que aplicar as autoridades sanitarias, pero teño que dicir tamén de que eu creo que as cousas van por bo camiño. E fai un chamamento a non baixar a garda sempre co obxectivo, insiste, de salvar o verán. Os incumprimentos das normativas COVID deixaron 55 denuncias postas en Pontevedra na última semana. Delas 35 son propostas de sanción da Policía Local que se tramitaron durante a Ponte de San Xosé. Os axentes reforzaron a vixilancia estes días, sobre todo nas prazas máis populares. Realmente destacar que nunha grande medida se cumpren as restriccións. Sí que é certo que había moita xente na rúa esta fin de semana, pero en xeral podemos dicir que hai un grao de cumprimento satisfactorio ás medidas COVID, en especial no sector da hostalaría, onde, pois, como vedes, non se pon ningunha denuncia. Non levar a máscara posta e non gardar a distancia de seguridade ou fumar foron as dúas infraccións máis repetidas, con 15 denuncias en cada un dos casos. 7 foron as persoas que compartían un espazo nun velador con máis persoas non conviventes das 6 autorizadas pola Xunta e 8 tamén por reunión entre non conviventes en domicilios privados. Pola súa banda, en Vilagarcía impuxéronse 23 denuncias por incumprimento das normas COVID, 14 delas na hostalaría. A maior parte tiveron que ver con non utilizar e sinalizar todas as mesas e cadeiras que non se poden usar para reducir a capacidade dos locais. Tamén cabe destacar que case a metade do total das propostas de sanción se rexistraron o sábado. Finalmente, no Concello de Poio, a Policía Local tramitou 14 denuncias nesta Ponte de San Xosé. Unha vez máis, a metade foi por un uso indebido da máscara e por fumar sen manter as distancias. A denuncia restante foi a unha veciña de Valladolid, identificada en Raxó, que non puido xustificar ese desprazamento. E o sector do Salón de Peiteado mobilizouse esta mañá en Pontevedra. Medio cento de profesionais concentráronse diante da subdelegación do Goberno para exixir a redución do IBE ao 10%. A redución do IBE do 21% ao 10% volve sacar a rúa aos profesionais dos salóns de peiteado. Medio cento concentráronse esta mañá ás portas da subdelegación do Goberno. Esta ya es la tercera concentración que se hace. Queremos que nos devuelvan, igual que han dicho que somos un sector esencial,
pues bueno, somos esenciales y como sector esencial queremos que pagar el 10% de IVA, que es lo que están pagando todos los sectores esenciales. A suba aplicouse no 2012, pero segundo o Goberno tratábase dunha medida temporal. Case unha década despois seguen na mesma situación e sen noticias. En aquel momento lo justificaron como que teníamos que ayudar, aceptamos, protestando, pero aceptamos, así que por favor ahora necesitamos que nos ayuden. Tampouco entenden que o Executivo Estatal deixara os seus negocios fora das liñas de axudas pola COVID-19. Reclaman que se lles teña en conta porque aseguran a actual situación está a deixalos ao límite. Estamos tocando fondo, o sea, esto nos ha ayudado a incrementar lo que es nuestra problemática, ¿no? De qué es eso, de que no nos está yendo bien, hemos tenido ya que despedir a gente, el control de los aforos está siendo mortal, o sea, el no poder atender a la gente que atendíamos antes, pues bueno, está repercutiendo en que la gente se haga cosas en casa y bueno, pues que son cosas que nos repercuten. Outra das súas reclamacións relacionadas coa COVID-19 é que se lles inclúan na listaxe de colectivos prioritarios para a vacinación. O presidente de ENCE xa é persoa non grata en Pontevedra. Así o decidiu a corporación no pleno desta mañá cos votos dos edís do goberno de BNG e PSDG e a oposición dos populares e do concelleiro non adscrito Goyo Revenga. A moción aprobada condenaba tamén a violencia de ENCE polo escrache contra o goberno local do pasado día 11. O escrache violento do pasado 11 de marzo valeulle o presidente de ENCE a declaración de persoa non grata en Pontevedra. BNG e PSOE acusan a Ignacio de Colmenares de instigar a bautizada como ENCE Borroca. Utilizando o trámite dunha lei que non lle inflúe para nada, axita a fantasma do peche unha vez máis. Argumento que é secundado inmediatamente polo Partido Popular na Xunta e na cidade, e por a sección sindical de Comisións Obreiras que adopta o papel de mamporreiros. Nós non podemos permitir que en Pontevedra haxa comportamento dese tipo que aparte, repito, non é chobre sobre o mollado. Nacionalistas e socialistas responsabilizan tamén dos actos violentos o Partido Popular, en concreto o seu voceiro en Pontevedra. Rafa Domínguez amosara o seu apoio aos traballadores de ENCE durante o seu peche na alcaldía. Como diría un paisano, hai que ter os cuadrados, non? Iguala que o alcalde de chama Rafita a que os que manda o ENCE o alcalde de unhas hostias. Con toda alegría, sí señor, con toda alegría. Efectivamente, non existeu, os xoves non existeu, foi a reunirse, a jalear a uns señores que asaltaran a alcaldía, non. Le digo, si usted presenta aquí ahora una prueba de que Rafa Domínguez ha instigado a la violencia, Rafa Domínguez dimite de todos sus cargos de concejal del Partido Popular, de portavoz y de todos los cargos que cada vez son más dentro del Partido Popular. Como no tiene, que conste en acta que el señor Lores no ha contestado. Por lo tanto, me están acusando sin pruebas, que es moi feo. Os votos de BNG e PSOE foron suficientes para sacar adiante a proposta. Pola súa banda, o Partido Popular e o concelleiro non adscrito opuxéronse á medida. Cuando ustedes toman esta decisión, lo que están haciendo es que todos los pontevedreses insulten a una persona. Y yo estoy convencido que aunque ustedes tengan ahora la mayoría aritmética en este momento, no es aceptable que todos los pontevedreses insulten. Y estoy convencido que la mayoría de los pontevedreses no aprueban el insulto en la política. Con la que está cayendo, estar discutiendo de estas cosas no tiene mucho sentido, pero bueno, está claro que si hablamos de esto, hacemos una humareda y no se habla de lo importante. Os concelleiros do Goberno tamén votaron a favor da constitución dunha mesa de traballo para dialogar entre administracións, empresa e traballadores. A proposta dos socialistas pasa por manter o emprego de ENCE na comarca, pero buscando unha alternativa á súa permanencia en Lourizán. Malestar no sector pesqueiro galego polo novo Regulamento Europeo de Control. As confrarías critican as novas medidas que obrigan, entre outras cousas, a rexistrar as súas capturas de forma electrónica e a estar xeolocalizados. Contra isto, anuncian movilizacións. A frota artesanal non sairá a faenar este venres e convoca unha protesta para as 12 do mediodía en todos os portos. A flota artesanal ven demostrar o seu malestar e a súa indignación ante a aprobación por parte do Parlamento Europeo do novo Regulamento de Control. Dende a Federación Galega de Confrarías considérano totalmente injustificado. Parece que xa nos vamos acostumbrando aquí ao sector pesquero, o sector da pesca, mas en general, xa non solamente a pesca artesanal,
que nos van dando reveses por todos os lados, non? Parece que aquí en vez de salimos a pescar, que están nos criminalizando o sector, e que parece que somos delincuentes ou ladróns ou non vemos que outra forma, porque este novo reglamento que nos implantou a Comunidade Europea, pois isto non ten pés nin cabeza, non? Entre outras cuestións, o novo regulamento establece que os barcos teñen que registrar as súas capturas de forma electrónica e a obrigatoriedade a estar xeolocalizados, algo que consideran totalmente desproporcionado. Si o que máis impulsa é a geolocalización das embarcacións, e o diario electrónico, ou sea, ter que transmitir a pesca a nós se nos permite dentro do puerto, non 2 horas antes sin facer previa como as outras embarcacións, pero ven a ser casi o mismo, e bueno, as cámaras a bordo sería para as embarcacións de máis de 24 metros, e de momento non sería obligatorio, non sei por que non, sería o voluntario e o que únicamente que tuvera máis de 2 sancións, que sí sería obligatorio para eles. E xa anuncian movilizacións. Este venres non sairán a faenar e preparan para ese día tamén un paro en todos os portos. O que vamos a facer é estar en totalmente desacuerdo, vamos a manifestarnos o viernes, pararemos o día 26, pararemos toda a flota artesanal de Galicia, ao mesmo tempo ás 2 da mañá todos coordinados saliremos cos barcos afora e daremos unha gran pitada en conforme deste reglamento. Ao mesmo tempo, a Federación de Confrarías prepara tamén unha moción tipo que será presentada en todos os concellos galegos na busca de apoio á súa solicitude e demandarán tamén o cese da eurodeputada socialista Clara Aguilera, poñente da iniciativa española que non tivo en conta as peticións do sector. Deportos de Galicia está disposto a renovar o convenio para a cesión do uso do Valadoiro de Portonovo para que se empregue como parking no verán. A presidenta do organismo autonómico estivo xe na localidade, onde tamén se comprometeu a estudar a recolocación das casetas dos tickets de pasaxe e a retirada das sebes da rúa Rafael Picó para que as terrazas dos bares gañen máis espazo. A presidenta de Portos de Galicia escoitou in situ as demandas formuladas polo goberno local de Sanxenxo. A primeira, o alcalde ven de solicitar ao ente autonómico unha renovación do convenio para a cesión do espacio portuario de Portonovo durante o verán como zona de estacionamento. É necesario volver a firmar o convenio para que se poida utilizar como aparcadoiro para facer eventos e para facer as festas de Portonovo, tamén aquí a zona do Varadero de Portonovo. Es un convenio para uso. El año pasado ya firmamos un convenio para el uso de la explanada entre la línea amarilla y la zona de fuera, pero siempre vinculado a que esté despejada la zona puramente portuaria, que no haya barcos ni demás. Funcionó muy bien el año pasado, el ayuntamiento se hace cargo de cerrar el perímetro, de las sanciones, de la grúa si hace falta, de limpiar el entorno. Tamén en Portonovo, o Concello solicitou o cambio de localización das casetas de tickets de pasaxe para outra zona que non supoñe un problema para o tránsito peonil. Creo que está nunha zona dunha acera que é moi concurrida e con isto do COVID pois é conveniente que as aceras estén máis despexadas. Susana Lenguas tamén se comprometeu a estudar a posible retirada desta sebe de arbustos situada na avenida de Rafael Picó en Terreos de Portos para ampliar a zona para as terrazas dos locais. El sitio primero vamos a ver las opciones que hay, cómo se podría ejecutar y en función de lo que veamos pues tomaremos una decisión u otra. O sea, no es algo que sea definitivo, para ejecutar de forma definitiva. Aproveitando a súa visita a Sanxenxo, a alcalde e presidenta achegáronse ata a praia da Carabuxeira que está inmersa en pleno proceso de regeneración. Vamos a emplear por primera vez en España unos geotextiles que van a hacer de dique de contención de forma provisional y yo creo que es una buena noticia para los vecinos de allí, ¿no? y para el ayuntamiento. E ademais a presidenta de Portos avanzou que vai deseñar un proxecto de recuperación para a rampa centenaria de baixada á Praia dos Barcos. A presidenta de Portos de Galicia falou tamén da situación do Salón Peña en Cambados, descarta polo de agora un encontro co Concello para falar do futuro desas instalacións porque, segundo di, ninguén solicitou esa xuntanza. Susana Lenguas asegura que Portos está a expensas do que queira o Concello. O sea, nosotros gestionamos lo que ellos nos dan traslado. Nos piden que liquidemos la concesión, la liquidamos. Nos piden que les tramitemos una autorización, la autorizamos. Nosotros buscamos el beneficio del uso de esa instalación. Pero bueno, estamos un poquito a expensas de lo que ellos quieran. E en Cambados quedamos porque o bipartito podería sacar adiante os orzamentos coa abstención de Cambados Pode e o Partido Popular. O goberno local critica o BNG por ser o único partido que votou en contra na Comisión de Información. En caso de que non sexan aprobados no vindeiro pleno, a alcaldesa convocará unha sesión extraordinaria para vinculalos a unha cuestión de confianza. A situación económica e social actual obriga ao Goberno Municipal de Cambados a sacar adiante uns novos orzamentos para cubrir os efectos da pandemia. Despois de meses de negociación, o bipartito inclúe no documento as demandas dos partidos da oposición para poder acadar un acordo.
Un deses puntos de desconformidade estaba relacionado coas obras que se levarán a cabo no municipio, unha información que o Concello aclarou hoxe a oposición na comisión informativa. Fixemos entrega hoxe na comisión da relación de obras que vamos a incluir no Plan Concellos, así como todas aquelas que van cofinanciadas con outras administracións, coa Xunta, con entidades privadas, co Grupo de Desenvolvemento Rural, co AGADER e co IDAE. Ascenden a un total de 1.213.244 euros. Pero o punto que máis distanciaba o Goberno e a oposición era a partida destinada ás liberacións de determinados concelleiros. Dende o bipartito aceptarán retirar esa partida e destinala a outros sectores máis castigados pola pandemia. Co afán de conseguir a aprobación ao documento dentro do Goberno Municipal estamos dispostos a renunciar a incluir eses salarios no orzamento e destinar, digamos, eses fondos ás partidas que máis se precisan nestes momentos, nesta situación de pandemia. Na comisión informativa, o Partido Popular e Cambados Pode decidiron absterse, mentres que o BNG votou en contra dos orzamentos. Dende o bipartito mostráronse moi críticos coa formación nacionalista. Hai unha forza política, como ben sabedes, que non propuso nada e que simplemente pois parece que quere dilatar o proceso e, dende logo, pois como ben dixemos, nin o Goberno de Cambados, nin o noso Concello, nin a nosa veciñanza pode estar esperando a que o BNG pois decida. Os orzamentos serán debatidos no vindeiro pleno do Concello de Cambados. En caso de que sexan rexeitados, a alcaldesa convocará un pleno extraordinario para vinculalos a unha cuestión de confianza. Vou convocar un pleno extraordinario para levar os orzamentos vinculados a unha cuestión de confianza. Entón, espero que nesa cuestión de confianza, polo ben da veciñanza, ou ben se aprobe esa cuestión de confianza, ou ben que no tempo establecido legalmente se presente unha moción de censura cunha nova candidatura. Dende o bipartito aseguran que farán todo o posible para que Cambados conte cuns novos orzamentos, incluído abandonar o goberno se a oposición o decide. Advirten da importancia destes orzamentos para cubrir as necesidades dos servizos sociais, axudas aos autónomos e limpeza dos centros escolares. Os estudantes de Vilanova convértense en vikingos por un día. O alumnado de primaria dese municipio desprazouse ao Porto para gozar do famoso dracar catoirense que estes días está varado na localidade. Falamos deste asunto dentro dos minutos á volta da publicidade aquí nas Novas do Día. Xa estamos de volta nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. O BNG de Ribeira denuncia o atraso na construción da nova biblioteca. O voceiro da formación, Xosé Antón Vázquez Cobas, critica a parálise na que, segundo di, está sumido o equipo de goberno. Foi no ano 2019 cando a Corporación Municipal aprobaba por unanimidade en pleno a proposta presentada polos nacionalistas para a construción dunha nova biblioteca. Un ano despois, os orzamentos municipais incluían unha partida de 453.000 euros para ese fin, dos que a metade serían para a adquisición do antigo inmoble Gran Sol e a outra parte para a súa adecuación. Segundo os nacionalistas, a pesar de haber unha contía económica para ela, nada se sabe do proxecto. Porque pasaron alá 2 anos e vemos que está totalmente paralizado o proxecto. O edificio sigue exactamente igual, e non vemos visos de que se intente polo menos facer pois o máis sinxelo, que en teoría sería toda a tramitación administrativa, todo o proxecto construtivo, os planos para rehabilitar e para adecuar este edificio e convertilo na nova Biblioteca Municipal de Ribeira. Dende as filas nacionalistas acusan ao alcalde de parálise. Segundo os membros desta formación política, esta non é a primeira vez que denuncian os atrasos injustificados en obras importantes para a veciñanza do municipio. Que dende o BNG temos que lamentar e denunciar a completa e absoluta parálise de todos os proxectos importantes para o noso concello. Neste sentido, xa viñamos denunciando nas últimas semanas que non só a Biblioteca Municipal non se pon en marcha, senón que tamén hai outras iniciativas como pode ser a estación de autobuses, o Centro Social de Carreira, a rehabilitación da UAD e moitos outros proxectos que están no limbo. Para o BNG, a biblioteca debe ser unha prioridade ou consideralo un servizo público imprescindible e as actuais instalacións non reúnen as condicións mínimas que se lle piden a un espazo destas características.
E seguimos en Ribeira. Esta mañá abríase o prazo para a solicitude de matrículas para o curso 21-22 na Escola Infantil Municipal. O prazo para facelo será ata o vindeiro 23 de abril. Os impresos para a solicitude de matrícula de novo ingreso curso 21-22 poderán descargarse a través da propia web municipal ribeira.gal ou tamén recollerse de xeito presencial na Oficina de Atención Cidadá no Concello. Para máis información, as persoas interesadas poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais. Aprobada a contratación da reforma das rúas da contorna do barrio do Gorgullón, en Pontevedra. A Xunta de Goberno Local deu luz verde ás obras que priorizarán a mobilidade peonil con especial atención á residencia Soremai que se atopa nesta zona. O importe de licitación rol dos 300.000 euros se financiarase con fondos europeos FEDER. O proxecto actuará na travesía de Eduardo Pondal, nas rúas da Moa, Cortidoira e Pedro Sarmiento de Gamboa e na praza de Ponteboleira. En todas crearase unha plataforma única para favorecer o tránsito peonil e aliviar os problemas de accesibilidade. En concreto, na contorna da residencia de anciáns contémplase a supresión de varias prazas de aparcadoiro para facilitar o acceso dos residentes. As obras teñen un prazo de execución de 4 meses. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda trasladoulle ao alcalde de Noia a posibilidade de incorporarse ao Fondo de Cooperación, un programa para a recuperación de inmobles e edificios de uso público. A intención do Concello pasa por poder acollerse a ese programa e así acometer a tan ansiada reforma da bella nave de Abruñeiras para destinala a instalación náutica deportiva. O investimento necesario ascendería a uns 400.000 euros. Este foi un dos asuntos abordados nunha xuntanza vía telemática na que tamén se abordou a posibilidade de construir outra senda fluvial, a pavimentación e a creación dunha nova glorieta no remate da Rúa da República Argentina e o estado de tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Mañá, día 23 de marzo, vai se celebrar o Día Meteorolóxico Mundial nun momento no que ninguén dubida do cambio climático. Para conmemorar esta data, a Consellería de Medio Ambiente visitou a plataforma oceanográfica instalada ao carón da illa de Cortegada, a única destas características que hai en Galicia. Trátase dunha infraestructura única que permite instalar sistemas de medida de variables tanto meteorolóxicas como oceánicas, neste último caso a diferentes profundidades. Neste sentido, a conselleira salientou a importancia de Meteo Galicia na loita contra o cambio climático, pero tamén como referente científico do Estado. De feito, Galicia é unha das 3 únicas comunidades autónomas de España que conta cun servizo meteorolóxico propio. Nun momento onde ninguén xa nega o cambio climático e onde a aportación que nos fai Meteo Galicia é que o ano 2020 foi o máis cálido dos últimos 50 anos. E a nivel mundial hai que dicir que o ano 2020 foi o terceiro máis cálido tamén dos últimos 50 anos. Por lo tanto, son medidas que temos que tomar dende o punto de vista do sector no que o mar se refire, pero tamén dende o punto de vista medioambiental. A Asociación Amigos presentou esta mañá a campaña que vai levar a cabo con motivo do Día Mundial do Autismo. A entidade vestirá de azul todos os comercios e establecementos da comarca do Barbanza para o que conta coa colaboración de todas as asociacións de empresarios da zona. O próximo día 2 de abril celébrase o Día Mundial do Autismo. Como ven facendo dende hai varios anos, Amigos pretende novamente darlle unha visibilidade especial, ao ser un día moi destacado para o labor da entidade. Por esta razón porán en marcha varias iniciativas que terán na cor azul a súa máxima expresión, ao ser esta a cor que representa o autismo. Dende Amigos queremos concienciar todo, poñer o color azul, os concellos con pancartas nas instalacións, e como anos anteriores os comercios, os negocios que sempre poñían os seus escaparates en azul, en aquel, e facer unhas, para que se entenda que estamos no día do autismo. Poñer o foco no azul, non? Darlle esa luz azul para visibilizar a necesidade de entender e de como as persoas con autismo ven o mundo dunha maneira diferente a todos nós. E por outra, a implicación, neste caso a población local, neste caso dos comerciantes e das institucións, para sacar adiante cada día ese pasiño máis que necesitamos no avance da integración e da normalización da vida das persoas con discapacidade.
Ademais dos concellos, para levar a cabo esta campaña, Amicos conta co apoio das asociacións de empresarios da zona. Me parece que todos debemos que colaborar e luchar, porque en este caso, ao mellor na familia non toca, pero somos todos seres humanos e considero que debemos de aportar o noso graniño de area. Transmitiremos a todo o sector comercial a implicación e que decoren os escaparates, que, bueno, que ao fin e ao cabo é levar a cabo adiante esta gran iniciativa que desde Amicos trasladan como en todas elas que fan. Pero creo sinceramente que dende a nosa parte temos que facer un pequeno esforzo e darlle unha vuelta de tuerca máis para que esta colaboración sea permanente, non só en campañas puntuais, sino que exista un grado de conexión entre as asociacións, empresariado e as entidades como Amicos para desenvolver campañas deste tipo de maneira máis prolongada no tempo. Amicos entregará tamén a todos os comercios participantes na campaña unha guía de pictogramas para que poidan adaptar cognitivamente os seus establecementos. Esta pasada fin de semana tiña lugar tamén a gala de entrega dos premios do quinto certame de curtas Alberto Romero. O acto tivo lugar no Auditorio de Ribeira, pero debido ás restriccións da COVID, só se permitiu a entrada a nominados e as autoridades convidadas, podéndose seguir vía streaming a través da web da asociación. As curtas premiadas en cada unha das categorías do festival foron para primaria, como Cambio o Conto, do CEI Pilar Maestú Sierra da Pobra do Caramiñal. En secundaria, Baixo a Tormenta, do Instituto número 1 de Ribeira. En Diversidade, sección que por primeira vez se incluía a concurso, a peza gañadora foi Un día cualquiera, joder, de APAM, de Vigo. Na categoría Libre, o premio recaeu en Kleiner Lugner, Pequeno Mentireiro, de David Saborido, de Cambre. Os 4 traballos gañadores recibiron un premio de 300 euros. Ademais, a organización, debido á gran cantidade de obras chegadas dende fora da comarca, decidiu tamén facer unha nova categoría e conceder unha mención especial, un premio que foi a parar a Laura Boubeta, de Moaña, con Sociedade S.A. Todas as curtas nominadas pódense ver na web da asociación www.albertoromero.org. Dende a asociación tamén quixeron agradecer a todos os patrocinadores e colaboradores do evento, institucións, empresas e AMPAs, que fixeron posible poder celebrar novamente este certame, a pesar das condicións existentes. Os estudantes de Vilanova convértense en vikingos por un día. O alumnado de primaria do municipio desprazouse ao Porto para gozar do famoso dracar catoirense que estes días está varado na costa da localidade. A visita completouse cunha clase de historia do pobo nórdico na Ría da Arousa. Os nenos e nenas de Vilanova converteronse hoxe en pequenos vikingos. Aproveitando a promoción do proxecto Mar de Santiago, os estudantes de primaria do municipio visitaron o famoso dracar catoirense que está varado no Porto vilanovés. Me pareceu moi chula, porque había un vikingo e nos deron unha charla moi divertida. Porque nos deron unha charla divertida e aprendimos moito dos vikingos. Ademais de gozar do barco vikingo, os máis pequenos tamén recibiron unha lección da historia do pobo nórdico na Ría da Arousa. O que estamos a facer é explicarlle aos nenos máis ou menos como eran os vikingos, de onde viñeron, por que viñeron, que fixeron, todas as loitas que houve en Galicia para conseguir botalos, explicarlles un poquinho esa cultura que é moi difícil de explicar porque hai moi poucas fontes escritas e hai que remexer bastante. E os máis pequenos demostraron o aprendido. De que os vikingos entraron por Catoira e que viñan e que iban para Santiago a saquear as igrexas, a quemar os libros sagrados. Pero o que máis impresionou aos pequenos foi poder ver un vikingo de verdade e gozar coas súas armas. O escudo e a espada. A espada e o escudo. A espada molalle, incluso querían facer hasta un duelo, algúns querían un duelo. E tamén o corno, interésalle bastante o corno, se pode beber, e ora co COVID tamén están interesados que a ver como van facer para beber co COVID, po corno. Pero o que máis lle chama a atención é as peles e todo, o home gustalle moito. Para as escolas é unha oportunidade para poder realizar unha saída didáctica, xa que por mor da pandemia apenas se realizan excursións nin actividades fora dos centros. No, de momento esta é a segunda que facemos, pero dentro do concello, e a outra pois aproveitamos dentro da temática que estamos traballando da ruta espiritual, pois tamén na contorna do cole estivemos camiñando e facendo un fragmentiño do Camiño de Santiago. Preto de 150 estudiantes vilanoveses gozaron do dracar catoirense. Os centros que participaron na visita foron os de Corón, Vilanova e Tremoedo.
E antes de marchar un apuntamento deportivo, o Noia Portus Apóstoli conseguiu esta pasada fin de semana co seu triunfo por 3-4 na cancha do Durán Ejido Futsal certificar a súa presenza na promoción de ascenso á primeira división, a categoría de ouro do fútbol sala a nivel nacional. A vitoria dos noieses xunto a outros resultados que afectaban a rivais directos fixeron que fose posible este logro que quedará grabado xa para sempre na historia do club. Esta vindeira fin de semana non haberá partido de Liga polo parón da Copa. O próximo encontro ligueiro dos noieses é en Mengíbar coa disputa da quinta xornada do subgrupo C. Rematamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.